primeiras carreiras na pista de atletismo das Pedreiras e primeiros raquetazos tras 2 meses de confinamento. Os veciños e veciñas de Lugo xa poden desfrutar dunha alternativa deportiva máis, ao aire libre e respetando sempre as directrices das autoridades sanitarias. O Concello de Lugo pon a disposición dos lucenses as pistas de tenis do Palomar e Frixa e a pista de atletismo das Pedreiras sempre e cando se reserve o día anterior á práctica deportiva. Reservas que poderán facerse de luns a venres en horario de mañá nos seguintes teléfonos de contacto. Para acceder a estas instalacións tamén será necesario presentar o documento de identidade, así como asinar unha declaración responsable do cumprimento das normas. Un protocolo que establece unha capacidade máxima de 30 persoas por tramo horario no caso da pista de atletismo e de 2 persoas por cada pista de tenis, e que terá tamén un tempo máximo de uso de 50 minutos. Estas 3 instalacións deportivas ao aire libre permanecerán abertas dende as 12 da mañá ata as 2 do mediodía e dende as 5 da tarde ata as 7 para rapaces e rapazas de ata 14 anos, mentras que de 8 da tarde a 11 da noite será a quenda dos adultos. Requisitos e normas que debemos cumprir pero sen olvidarnos das pautas establecidas polas autoridades sanitarias. Un paso máis nesta fase 1 da desescalada que aínda terá que agardar para ver como abren as súas portas as instalacións deportivas cubertas como as piscinas ou os pabillóns e polideportivos.